Falamos de deportes, xornada dispar para os conxuntos da comarca na Preferente Norte. O Boiro caeu a domicilio contra o Sofán, o Noia levou sus tres puntos en San Lázaro ante o Xallas e o Puebla sacou un punto no seu encontro ante o Laracha. A 18ª xornada da Preferente Norte deixou resultados ben diferentes para os conxuntos do Barbanza. Por unha banda, o equipo boirense, o mellor situado dos tres na clasificación, terceiros con 33 puntos, remataron caendo a domicilio por un resultado abultado ante o Sofán, conxunto que se atopa 13º. O encontro rematou 5-1, partido para esquecer do Boiro, que con este marcador descólgase lixeiramente do Fisterra, segundo clasificado con 3 puntos máis. Xornada positiva en cambio para Noia. Os de Iván Carril impuxéronse con claridade ante o Xallas por 3-1. Con estes 3 puntos, os de San Lázaro escalan posicións, situándose sextos con 28 puntos, a tan só 2 puntos dos postos de ascenso. Boas sensacións dos noieses nas últimas xornadas que queren continuar aumentando posicións para situarse preto destes postos. Por último, o Puebla conseguiu facerse cun punto no encontro sen goles na alta ante o Laracha. Con este resultado, os pobrenses continúan na metade da táboa, concretamente na 9ª posición con 26 puntos. A vindeira xornada enfrontaránse ao Boimorto a domicilio, mentres que o Noia o fará contra o Sarriana e o único conxunto que xogará como local será o Boiro, que enfrontarase ao Dubra.